¿Cuál ha sido el viaje más largo que ha hecho en su vida? ¿A Almería? ¿A Laponia? ¿A Nueva Zelanda? ¿Sabía usted que los 4 astronautas de la misión Artemis II protagonizaron ayer el viaje más lejano hecho nunca al tomar imágenes inéditas de la cara oculta de la Luna? ¿Cómo es posible que el hombre esté protagonizando una de las misiones más importantes de la historia en el espacio, mientras en la Tierra sigue empeñado en solucionar sus diferencias con misiles y guerras? Y por otra parte, ¿sabía que el Estado financia con 650.000 euros la demolición del fallido Centro de Parques Naturais en el que se tiraron 3 millones de euros? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas en 15 segundos arrancan portada. Buenos días, señoras y señores, bienvenidos al programa 2570 de En Portada, un espacio que aborda la actualidad ourensana y del mundo bajo la mirada de nuestros contertulios. Pero antes, como es habitual, repasamos la portada de La Región, cuyo titular principal dice así: Artemis II llega a la cara oculta de la Luna, el viaje más lejano hecho nunca. Los 4 astronautas a bordo de la primera misión lunar en más de medio siglo hacen historia al superar al Apolo 13 en distancia alcanzada de la Tierra y tomar imágenes nunca vistas hasta ahora. La foto de portada es una imagen difundida por la NASA de esa cara lunar imposible de divisar desde la Tierra. Otro titular señala que tráfico disparó un 42% las multas en la provincia al pasar de 28.799 sanciones a 40.904 en solo un año, casi 5 conductores multados a la hora. El diario también se refiere en páginas interiores al fallido centro de parques naturais como la demolición de la vergüenza. El Estado da 650.000 euros para demoler el esqueleto del inmueble y plantar un bosque antes de mayo de 2027. El Concello tiene ahora 13 meses para zanjar un despilfarro de 3 millones de euros. Para analizar este y otros asuntos, contamos hoy con uno de nuestros analistas habituales, Antonio Troitiño. Benvido, Antonio. Moi bo día, moitas gracias. Tamén contamos con el abogado y excongresista Julio Álvarez. Benvido, Julio. Encantado de estar. Bo día. Y por último, contamos con el profesor de Derecho Internacional de la U Vigo, Miguel Ángel Michinel. Benvido, Michinel. Gracias. Sin más demora, arrancamos con el primer tema del día. Los 4 astronautas de la expedición Artemis II se convirtieron ayer en los humanos que más lejos han llegado. A las 19:56 hora española superaban la marca registrada por el Apolo 13 en 1970 y a la 1 de la madrugada establecían el nuevo récord fijado en una distancia de la Tierra de 406.777,9 kilómetros. Reid Wiseman, Victor Glover, Christina Koch y Jeremy Hansen pudieron tomar imágenes de la cara oculta de la Luna, el satélite natural de una Tierra donde el presidente de Estados Unidos, Donald Trump, amenazaba con aniquilar Irán en una sola noche si no hay acuerdo antes de las 2 de la madrugada de este miércoles. Hace 2 días habló de desatar el infierno y hace 3 de devolver al país de los ayatolás a la edad de piedra. Por una parte, el hombre busca ponerle luz a la cara oculta de la Luna en una misión espacial histórica y por otra, se empeña en ocultar el planeta Tierra y todo atisbo de humanidad bajo la sombra de la guerra. ¿Cómo es posible, Antonio? ¿Cómo es posible? Bueno, eu da Lúa sei pouco, non? Vivimos nunha especie de contradición estrana, non? Mentras estamos a divisar a cara oculta da Lúa, estamos a exhibir a cara visible dos lunáticos, non? Nunca, eu creo que na historia da humanidade, por lo menos na historia recente, na historia moderna, se deron persoeiros tan absolutamente. Estes días circulaba por as redes unha reflexión moi profunda en relación ca estupidez, e eu creo que persoeiros tan realmente estúpidos, non? É dicir, que vivimos unha toma de decisións que non son só, non están da mao de ignorantes, senón de estúpidos, porque a ignorancia ao fin e ao cabo é perdoable. Podía hasta haber dirixentes que sendo torpes e pouco informados, pois cometeran erros, tiñan sempre alguén ao lado que os corrixira, pero neste caso o que temos son auténticos lunáticos ao mando de botóns roxos, de botóns vermellos. Bueno, pois, o da Lúa paréceme interesante, científicamente eu creo que é unha aventura interesante, e o resto paréceme extremadamente preocupante e, si digo realmente o que penso, pois pouco esperanzador. Julio. Sí, quizáis a miña xeneración e as colindantes, non? Que vivimos con aquela intensidade a transición democrática en España e a ilusión de ver que había esperanza dunha sociedade mellor e de un mundo mellor, non? Quizás estamos impregnados dese optimismo e desa bonomía que caracterizou a transición democrática española, non? E nos anos seguintes, coa integración europea, en fin, coa apertura de España ao mundo internacional, aos espacios internacionales, tamén vivimos esa ilusión de sentirnos moito máis cómodos no mundo. Tamén vivía o mundo unha etapa de unhos equilibrios xeopolíticos e económicos distinta que se está a albiscar nestes intres. Quizá eso, quizá digo, quizá por eso tamén o que está pasando nestos momentos, o que estamos vivindo a nivel internacional nestos momentos con esos lunáticos aos que se refire Antonio Troitiño, pois nos chame máis, nos contraste máis, nos chame máis poderosamente a atención, non? Pero bueno, na historia da humanidade sempre hubo ánxeles e demos, non? E na historia de cada ser humano tamén hai un anxo e un demo un tanto escondido. O problema é cando ese demo ten instrumentos de destrucción tan brutales como os que se alcanzaron debido ás tecnoloxías que efectivamente estamos empregando está empregando a humanidade para facer ese viaxe histórico máis lungo, non? Arredor da Lúa, e tecnoloxía que sirve tamén a outra cara, é que ten un poder destructor enorme que bastaría unha porcentaxe moi pequena desa capacidade destructiva para eliminar todo síntoma de vida no noso planeta, non? Michinel. Bueno, yo creo que, aunque pueda parecer que hay cierta contradicción, como tú apuntabas al principio, entre lo que es, bueno, la ciencia y las actividades políticas que vemos aquí entre los distintos países, sí me parece que hay un cierto punto de conexión en lo que es, al menos desde la perspectiva estadounidense, que es la idea de dominio y la idea de control. Y yo creo que eso está presente tanto en el asunto de Irán como en el asunto de la Luna, porque yo creo que el viaje a la Luna, que forma parte de los acuerdos Artemisa, en principio este es un viaje más bien de tipo exploratorio, pero creo que la idea final es intentar llegar incluso a establecer allí una base permanente que permita incluso cierta, bueno, habitabilidad durante, dicen, durante semanas o meses, con la idea también de que eso sirva para nuevas exploraciones hacia Marte. Y bueno, eso nos pone pues en la carrera que yo creo que vamos a ver a lo largo de este siglo, que será posiblemente pues la idea de dominación y de pugna entre Estados Unidos y China para ver quién es el que se lleva el gato al agua. O sea que sí es cierto que bueno, aparentemente puede parecer que por un lado está el beneficio de la ciencia y por otro lado el peligro de la guerra, pero no nos olvidemos que en Estados Unidos siempre tienen una mentalidad muy mercantilista y bueno, que todo va normalmente orientado hacia un fin muy, muy concreto, que yo creo que en este caso pues es tratar de dominar lo más posible o incluso por lo menos de adelantarse a lo que otros países pueden pretender hacer, ¿no? Antonio, tardouse máis de 50 anos en superar este récord, o récord fixado pola expedición do Apolo 13, aquela de Houston temos un problema, no ano 1970, un ano antes, 1969, fora cando o home posouse por primeira e única vez, posou o pé na lúa, foron dúas efemérides importantes. Por donde, como se tardou tanto tempo e por onde andabas naqueles anos? Pois estaba, aínda non marchara para Madrid para iniciar os estudios, a miña familia mudouse para Madrid daquela e vivía na oscuridade informativa absoluta. Eu vivía nun pobo de Chantada en Garavelos. Meus pais, guiados tamén seguramente por un ánimo excesivo de aforro, pois ni siquiera tiñamos televisor, tiñamos un aparato de radio que seguramente o que nolo acabou de escarallar lle dará Deus mal descanso, porque me tivo durante meses indo ao taller de reparación todos os días para ver se por fin tiña un aparato de radio. Pero eso é pouco importante. A tele víamola na casa dun veciño e, por tanto, vimos todos os acontecimientos lunares na casa dun veciño na que nos xuntábamos todo o lugar. E aquelo tiña un sentido de comunidade tamén que merece a pena resaltar, non? Pasou moito tempo e eso enlazaranos con algún tema interesante que pasou casi tanto tempo como da vixencia do plan de urbanismo de Ourense, non? A sociedade afortunadamente cambiou moito dende aquela, eu creo que mellorou en casi todos os aspectos, sin embargo, no ámbito do rural empeorou en canto a que desapareceu a xente e, sobre todo, empeorou moito na pérdida do sentido colectivo, que a min me preocupa moitísimo no rural e no urbano. Non hai ningún elemento de unión ahora mesmo entre os seres humanos, as asociacións de veciños, as asociacións profesionales, os sindicatos, con respeto e con pedíndolles perdón por o que digo, pero sentindo profundísimamente, non representan prácticamente a ninguén. Non hai ese sentido da colectividade na defensa do interés xeral e iso é absolutamente terrible. Na ausencia de loita colectiva, a individualidade está perdida. Julio, por onde andabas ti? Bueno, eu andaba moi perdido no sentido de que, logo relatarei un pouco máis, pero era unha cousa increíble, non? O sea, foi unha cousa moi sorpresiva que seguro que tiña un programa, non? A NASA tiña un programa para levar o home á luna, pero é certo que os medios informativos non tiñan a extensión, a pluralidade, a calidade e frecuencia de hoxe en día, non? E, polo tanto, a prensa era moi limitada, tamén os medios, quizá a radio era o elemento de comunicación básico naqueles momentos, como ben relata Antonio, e efectivamente a televisión estaba ausente en moitos fogares, entre eles na miña casa tamén. Entonces vivíamos con certa incredulidade que de feito logo se convertiu en bulo, porque aínda hai quen sostén hoxe en día que efectivamente no ano 69 pois que hubo unha especie de manexo para representar que efectivamente o home había pisado a luna e dado que pasaron 50 bastantes anos, esa cifra parece que lle quere dar un pouco de credibilidade a aquel feito. É dicir, foi un fito na historia da humanidade, porque en fin, o desarrollo tecnolóxico que alcanzou a humanidade desde entonces foi brutal. Naquelas condicións, chegar á Luna, volver da Luna sin máis problemas que o que relatabas, non? Houston, tenemos un problema. Pois casi foi un milagre, non? <clears throat> Eu estaba facendo o bacharelato e vivín aquelo, pois, eso, con moitísima sorpresa, con moitísima ilusión tamén. E, por certo, as imáxenes que vimos aquela madrugada, que creo que recordar que foi nunha madrugada, non sei exactamente, si medianoite, bueno, sobre as 4 ou 5 da madrugada me parece que debeu ser a chegada, pois eran as imáxenes que, claro, comparadas con... poñen negro sobre blanco, recordar esas imaxes pon negro sobre blanco donde estamos ahora tecnolóxicamente e comunicativamente, non? Michinel, non sei si durante muchos años vimos las imágenes repetidas de Jesús Hermida, ¿no? Retransmitiendo aquel acontecimiento, ¿no? Bueno, yo andaría a gatas como mucho, como tú, supongo, en aquel momento. Pero a mí lo que me llama la atención, que es una cosa un poco simpática que acabo de leer precisamente en La Región, es que aunque han pasado más de 50 años, siguen teniendo algún que otro problema. En este caso parece que escatológico, ¿no? Porque una cuestión tan esencial como el retrete de la nave, nada menos que de 22 millones de dólares, que ni que fuera de oro, pues parece que no funciona. Entonces yo pensaba que está muy bien, por supuesto, todo este viaje y toda, incluso la idea de establecer una colonia en la Luna, pero bueno, que hay cosas que parece que debían de intentar solucionarse primero, porque bueno, ¿quién nos diera aquí esos 22 millones para arreglar la avenida de Portugal, por ejemplo, ¿no? Sin ir mucho más lejos? O sea que parece que efectivamente las cosas han evolucionado y hemos superado un récord histórico, pero bueno, continúa habiendo problemas donde uno a veces menos se lo imagina o menos se lo espera, ¿no? Pues si el retrete del Artemis 2 nos parece caro, ojo con la demolición de la vergüenza, que es como titula La Región la crónica del fallido intento de construir un centro de parques naturais aquí en Ourense, que ya se ha llevado 3,5 millones de euros. Ahora el Estado financia su demolición con 650.000 euros. No será un aparcamiento, como preveía el alcalde, sino un bosque autóctono. El Concello tiene 13 meses para poner fin a este despilfarro que nació en 2007 bajo el mandato del bipartito de la Xunta. Entonces era el conselleiro socialista Pachi Vázquez, conselleiro de Medio Ambiente. La obra estaba presupuestada en 10 millones de euros. Ese era el presupuesto inicial del que iba a ser un edificio de vanguardia que tendría que atraer a 100.000 visitantes cada año. En 2010 se puso la primera piedra, como informa hoy La Región. El Concello había otorgado la preceptiva licencia en comunión con los informes emitidos con la Confederación Hidrográfica del Miño-Sil, institución que fue la que le puso la puntilla poco después al calificar la zona como inundable. Esta es un poco el resumen de un desastre. A ver, hai varias caras ten este prisma para visitar, non? A primeira delas é a elección do lugar desde o punto de vista da lóxica humana. Dende logo parecía un lugar absolutamente inadecuado, bordeado de dúas estradas, estaba xa feita o acceso novo pegado á ribeira do río, etcétera. Era un lugar de acceso difícil, de visibilidade fea, enterrado nun espacio pouco apetecible. Pero despois eu quero facer dúas reflexións en relación cas decisións políticas e con quen avala estas decisións. A primeira que se me ocurre e que teño moi interiorizada é a reflexión que hai que facer en relación coa responsabilidade patrimonial que debían de adquirir os representantes públicos cando toman decisións de carácter político. Eu non digo que sempre, pero en casos ben delimitados, quen toma decisións tan erráticas como estas debía responder co seu patrimonio de esto que vai supoñer ao final, pois estamos a falar de 4 millóns de euros ou un pouco máis, entre facer e desfacer, e son cartos que se perden. Se eu na miña casa tomo a decisión de facer un galpón que finalmente non me entra o coche nil, vou a perder os cartos que gastei ca vontade de facer un garaxe que finalmente non me sirve. E esa responsabilidade asumo eu. Pero cando alguén xoga cos cartos públicos, esa responsabilidade difumínase total e absolutamente. Que se o Ministerio puxo, que se a Consellería aportou, que se o Concello deu licencia. E aí, aparte desa responsabilidade política, quero chamar a atención sobre a responsabilidade dun colectivo ao que eu pertenecín ata a data moi reciente, que é o da función pública. Quen avala cos seus informes a viabilidade de determinados proxectos que despois, finalmente, ou esa mesma persona ou outro moi parecido vai dicir que son inviables? Refírome aos funcionarios do Concello de Ourense, refírome aos funcionarios da Confederación Hidrográfica, refírome aos funcionarios da Xunta de Galicia, etc. E pasaron moi poucos tempos para que a Confederación Hidrográfica, que inicialmente deu o visto bo a esa obra, finalmente informara en senso contrario. Non temos ningún dos que estamos aí que seguramente todos os informes na nosa mao, nin coñecemos quen firmou, etc. Pero a reflexión sí me parece que é moi relevante. En momentos históricos vemos sempre, e os que estamos aí que sentados, ahora cando acabe a construcción do razonamento, ides tir na cabeza algún persoeiro que coñecedes, poñamos por exemplo no Concello de Ourense cando se toman determinadas decisións, moi polémicas a veces, sempre hai un salvador da patria capaz de co seu informe avalar esa decisión política. Normalmente funcionarios ben pagados, etcétera, con decisións extremadamente polémicas que finalmente terminan no vacío. Esa responsabilidade patrimonial, por tanto, eu creo que debería de estenderse aos funcionarios que cas súas firmas avalan actuacións claramente desastrosas. Non pode ser, evidentemente, oye, cando hai un marxe de interpretación lóxico e coherente. Pero estes persoeiros que se acubillan ben ao mando, sobre todo de persoaxes un pouco estratosféricos, pois eu creo que fanlle un moi flaco favor á función pública e, por tanto, tamén aos cidadáns. E aí o deixo. É unha elección inadecuada do lugar, é unhos cartos invertidos e ahora tirados, é un tempo perdido e é unha oportunidade que Ourense, con 4 millóns de euros, ten moitos espacios nos que invertir para resultar atractiva, como por exemplo a mellora do termalismo, que sigue sendo unha entelequia que non forma parte máis que dun discurso vacuo que ao final pois ten aportado moi pouco. Julio. Bueno, efectivamente, os cartos de todos deben ser tratados con a rigurosidade que eso é necesaria en fin, para proceder a ese gasto público, non? Describe bastante ben, a meu modo de ver, Antonio, cousas que nunca deberan pasar e que se repiten con frecuencia. Aquí nos chama moito a atención, ou creo que é o máis chamativo, o despilfarro evidente nun proxecto que ve a luz, se supón que porque tiña todos os requerimentos legais para poñer a primeira pedra, é dicir, licenza, entre elas a licenza de obra para edificar, non? E que, en fin, que hai informes que avalan esa situación e que máis tarde se dá marcha atrás. Polo tanto, debera a administración, deberamos os ciudadanos exixir con máis rotundidade, con máis firmeza, eso de ojo, ojo co diñeiro, ollo co diñeiro de todos, non? E para eso probablemente teña que haber unha modificación legislativa que abonde en determinadas en determinadas situacións. Por exemplo, era un principio básico do dereito administrativo que un principio fundamental do dereito administrativo que sirve para ilustrar cando hai unha controversia nese ámbito, que decía que a administración non pode ir nunca contra os seus propios actos. E polo tanto, si hai unha enmenda que facer, ten que acudir á vía xudicial para que sea a vía xudicial a que determine si efectivamente ese acto, neste caso o informe favorable da Confederación Hidrográfica, está suficientemente xustificado. Neste caso, a Administración, neste caso a Confederación, foi contra os seus propios actos emitindo un informe desfavorable, en un terreo inundable, etcétera, etcétera, e que motiva a paralización do proxecto e tal. Mais alá de eso, que a mí me parece importante todo isto que estamos subliñando, pero a mí me dá pé a falar de algo que últimamente queda un pouco desvaído no plano político. Ourense sempre foi o graneiro de votos o que logo nas decisións políticas de altura na Xunta de Galicia non se lle outorgaba ningún poder. Hubo unha etapa en que algúns dirixentes do Partido Popular, señaladamente Baltar, cuando Fraga era presidente da Xunta de Galicia, fixo do territorio de Ourense unha bandeira e creou unha especie de marca de que, ollo con Ourense, chegou a ter un duro enfrentamento con Fraga, máis ben como unha loita de poder dentro do propio partido que como unha reivindicación que está, a que estou chamando agora a atención, de que se nos teña en conta, a provincia de Ourense que se nos teña en conta. Logo, Baltar Fillo seguiu esa marca, por así decirlo, ¿no? Pero eso quedou diluído nos últimos anos, é dicir, o orgullo de ser ourensanos e o orgullo de decir temos estos votos, somos estos habitantes e exiximos que Galicia sea un territorio equilibrado tamén no económico e no político, non? Ben, hai unha lei electoral que nos outorga escaños, etcétera, etcétera. E Pachi Vázquez, eu creo que con bo criterio, neste caso, aínda que rara, pois o mellor na ubicación, como señala Antonio, o que trataba, creo eu, e é a idea que quero resaltar neste momento, é que trataba de equilibrar tamén políticamente no goberno de Pérez Touriño, equilibrar políticamente o territorio e outorgarlle potencialidades que ao mellor non eran as máis significativas, pero que era importante. Retomo, son breve. Recordo o debate que hubo en Galicia co parque tecnolóxico. O parque tecnolóxico de Galicia de Santos Oujo Santos, non recordo, conselleiro da Xunta de Galicia, que decidiu no goberno tripartito de Fernando González Laxe que o parque tecnolóxico de Galicia viña a Ourense. Claro, a Coruña, deste punto de vista industrial, con universidade, creo que naquel momento non tiñamos todavía a Universidade de Vigo, nin, polo tanto, o campus de Ourense, non? É dicir, había o campus, estaba Santiago, a Universidade de Santiago, e non sei se a Universidade da Coruña, que era donde, lóxicamente, e debido ao seu desenrolo industrial, económico, etcétera, cabría entender que debería ir ao parque tecnolóxico, non? Pero Santos Oujo, facendo gala de ese equilibrio que debe dotar e a que nos interesa, os ourensáns en conxunto nos interesa, dixo o parque tecnolóxico vai aquí, vai en Ourense. E Pachi Vázquez, de maneira semellante, dixo o Centro de Interpretación de Parques Naturais de Galicia ten que ser na provincia de Ourense e que mellor na capital. Outra cousa é como desarrollamos esa idea. Efectivamente, Galicia ten unha costa de moitísimos quilómetros con unha riqueza biolóxica, forestal, vexetal increíble, pero hai que buscar elementos de equilibrio territorial. Polo tanto, eu reivindico, aproveitando ese despilfarro, esa condena dese despilfarro rotundamente, esa maneira de facer rotundamente, reivindico que Ten que haber líderes provinciales e locales que busquen e fagan e desarrollen esa idea de equilibrar política e económicamente a Galicia de catro provincias e non de dúas. Michinel. Bueno, yo creo que aquí, al margen de cuestiones de tipo partidista, porque este es un asunto que ha llevado pues 14 o 15 años y en el que han participado pues a todos los niveles institucionales, al local, al autonómico, al nacional y de todos los partidos políticos, yo creo que este tipo de noticias son las que, por desgracia, generan gran desafección de la política y de las decisiones políticas por parte de la ciudadanía. Yo creo que un ciudadano medio, cuando ve esto en la portada de La Región, pues no se pone tanto a pensar a lo mejor quién fulano que era del PSOE o del PP o del bloque, de que lo que fuera, lo que ve es: vamos a tener que emplear 650.000 euros en, no ya digo en restaurar, en demoler algo que costó también una barbaridad. Y sinceramente, yo dices tú que el proyecto es hacer un bosque autóctono. Hombre, yo no conozco el proyecto, la verdad es que Orense está rodeado de bosques, se puede procurar que esos bosques sean autóctonos y ahí a lo mejor pues hacer algo, no sé, más interesante, ¿no? Pero bueno, al margen ya de eso, yo creo que por desgracia, como decía Antonio Troitiño, aquí a lo mejor lo que fallan son los mecanismos de responsabilidad para las personas, no solo políticos, sino también otro tipo de funcionarios que emiten informes contradictorios y que conducen a este tipo de situaciones, que es lo que yo creo que la ciudadanía reclamaría. Mira, ya que hemos llegado a esta situación, que haya alguien que responda por esto, ¿no? Pues con esta reflexión de Miguel Ángel Michinel cerramos hoy en Portada. No olviden que pueden seguir minuto a minuto lo que ocurre en nuestra ciudad y en nuestra provincia en la web de La Región, laregion.es. Les espero aquí mañana a las 11:30 horas. Muchas gracias por seguirnos.